En Leiro viven con especial intensidade a súa vendima. Antes da recollida de uva, veciñas e veciños teñen marcado no calendario o día da festa. A celebración comeza co desfile no que este ano participaron un total de 18 carrozas engalanadas para a ocasión, recreando diferentes esceas da vendima, desde o cuidado das viñas, a recollida dos acios ou o traballo nas adegas. Todo esto, eso sí, aderezado con grandes doses de humor. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la. Este ano a encargada de dar o pregón era a conselleira de Medio Rural, María José Gómez. Non faltou tampouco a animación musical nas rúas, nin o tradicional concurso de acios. A festa continuaría despois xa no campo do Salgueiral.